O mercado de Ribeira pasa a formar parte da rede de mercados excelentes de Galicia. O conselleiro de Comercio destacou que é un referente en calidade, innovación e compromiso coa cidadanía. Hai unhas semanas que a Xunta outorgou ao Mercado Municipal de Ribeira o selo de Mercado Excelente. Esta mañá, o conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración, José González, visitou as instalacións para coñecer en primeira persoa o seu funcionamento e os produtos que se venden no seu interior. Unha das 5 prazas que se teñen convertido xa en Mercado Excelente, como acabamos de ver no cartel que temos aí no exterior. Non? Falamos pois, de prazas como a de Tomiño, Vila García de Arousa, Pontedeume, o Carballo e agora tamén Ribeira. O que estamos facendo dende a Xunta de Galicia é dar un apoio pois o máis intenso posible ás prazas de abastos, buscando a súa conversión en mercados excelentes, e o que vamos a chegar antes do 2030, a 25 no 2030, de acordo co plan estratégico que temos do comercio galego, pois chegar a eses 25 mercados excelentes. O de Ribeira é un deles e o responsable do departamento apuntou que buscamos algo máis que postos nunha praza de abastos, buscamos que haxa oferta complementaria, a posibilidade de gastronomía, pois o adecentamento, a propia colocación dos postos, toda a estética. Eu creo que pois a Praza de Abastos de Ribeira, querida alcaldesa, cumpre dabondo con todos eses requisitos. Ademais, é un edificio extraordinario situado pois nunha zona estratégica de todo o que ten que ver co comercio aquí en Ribeira. Para nós, as prazas de abastos, sobre todo nas vilas, son un elemento fundamental para a dinamización do comercio local e, polo tanto, de aí a nosa aposta e o noso interés en podelas convertir en mercados excelentes, como é o caso de aquí de Ribeira. E recordou que estas prazas que conseguiron o selo destacan pola súa calidade, innovación, modernidade e dinamización, sen perder a tradición, a autenticidade e o trato personalizado. Coa vista tamén posta no 2030. O objetivo é reforzar con todas as liñas de colaboración de preto de 25 millóns de euros para conseguir esos 25 selos de mercados excelentes, coa mellora de ditos mercados e, sobre todo, co compromiso que é fundamental dos concellos. E agradecer tamén a aportación que fan deles e o interés, porque ven non só dun tema económico, senón tamén dun interés tanto na tramitación das axudas, na execución das mesmas, na mellora, na dinamización dos mercados e logo na solicitud de mercado excelente. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, puxo en valor o selo de mercados excelentes que locen na fachada da Praza de Abastos local. Hoxe pois facemos esta inauguración oficial, se ven certo coa presencia da Xunta de Galicia, a quen estamos moi agradecidos por esa subvención conseguida para poñer en marcha este selo de prácticamente 140.000 euros, 140.000 euros que están pois prácticamente xa executados e que se poden ver cando un entra pois neste centro neurálxico do noso comercio local, que é a Praza de Abastos, pois con esa mellora na iluminación, con esa mellora na fachada, con estas pantallas que están ás nosas costas, as mellores que temos no concello, desde logo con un valor engadido que é único e o que nos dá pois esa prestanza, o que nos dá pois esa Ribeira calidade, conselleiro, que é tamén pois o produto que temos. Ribeira é a capital do mar de Galicia e, polo tanto, aquí podemos encontrar pois o mellor peixe que se pode atopar pois na nosa comunidade autónoma. A ampla oferta comercial coñeceu tamén o conselleiro de Emprego, xa que ademais de contar con produto procedente da Ría de Arousa, hai carnes, froita, verduras e alimentos típicos da zona. González recordou que o Plan Estratégico do Comercio de Galicia 2025-2030 ten como obxectivo consolidar as case 100 prazas de abastos que hai en Galicia, como puntos neurálxicos de comercialización de produtos frescos de proximidade e tamén como centros de actividades complementarias para dinamizar as vilas e cidades galegas.